Tras a marcha da borrasca Joseph, chega Cristín, que trae novos avisos por vento e neve. As montañas de Ourense e Lugo están hoxe en aviso amarelo por acumulación de neve de ata 5 centímetros e a cota sitúase nos 1000 metros de altura. As nevaradas provocan que a DXT active o nivel verde en varias estradas, que significa circular con precaución. De feito, no interior de Ourense, a estrada que vai de Sobradelo á fronteira con León permanece pechada á altura de Casallo. En Xinzo de Limia, a vía que conecta con Cualedro está interrompida á altura de Rebordechá, pero neste caso por asulacamento. O que quedou de onte quedou xeada pola noite. Pero bueno, con cuidado, hai que andar con cuidado, saber o que se leva e saber como está a cousa. E se non fai falta, pois non moverse. Xa non me acordaba de ver tanta neve así tan seguido. De neviscar un poquinho, sí, pero tanta que este ano non. E fría. Porque hai anos que non é tan fría, pero este ano é fría. Ola, boa tarde. Mércores 28 de xaneiro e seguimos falando de temporais e deste inverno tan duro que castiga Galicia. Cristín deixa neve, pero tamén un aviso laranxa por ondas en todo o litoral galego. Tamén hai aviso amarelo por vento forte nas Rías Baixas, a Costa da Morte e na Coruña. O litoral continuará mañá con aviso por ondada potente, con aviso laranxa nalgúnas zonas. Mentres, os mariñeiros aproveitan para centrarse no traballo de redes. Os barcos amarrados, os mariñeiros a tentar e choios que quedan aí pendientes e aproveitar o mal tempo para poder facer outras cousas. Salta o espigón, a salta hai que ter cuidado de non ir polo muelle, que salta a mar para arriba. É así cousa dos invernos de todos os anos, pero este ano é duro, Este ano é bastante duro, xa hai uns aniños que non tiñamos tan duro. O temporal ou temporais provocaron anegamentos en varias comarcas galegas. Unha das zonas máis afectadas é a Terra Chá. Esta era a imaxe esta mesma mañá e repetíase en moitos puntos, terreos e vivendas inundadas e estradas cortadas ao tráfico tralo paso da borrasca Joseph. Tamén en Lugo cidade se deixan notar xa os efectos da chuvia na crecida do Miño. Todo coa vista posta no ceo, porque segundo as previsións meteorolóxicas vai seguir chovendo con intensidade nas vindeiras horas. A chuvia intensa que caeu na comunidade nestas últimas horas xa ten consecuencias no agro galego, hai cultivos afectados. É o caso do grelo, que está en plena temporada ás portas do entruído. As plantacións están cheas de auga e humidade, o que pode condicionar a colleita desta verdura nunha campaña que estaba sendo moi boa, segundo os produtores. De cara a mediados de febreiro ou finais, cando coincide un pouco a época forte de consumo, pois estes son os que realmente se están vendo afectados, porque a planta está se deteriorando por abaixo con tanta humidade e isto pois fai imposible que crezcan e que crezcan sans. Unha persoa resultou ferida nun incendio nunha casa no lugar de Fumaces, no concello de Ríos. O lume danou ademais as dúas casas do lado. O incendio iniciouse ao redor das 8 da mañá, xusto cando os nenos esperaban o autobús escolar, e foi un dos pais quen deu aviso aos servizos de emerxencia. Ante o risco de propagación ás vivendas próximas, os veciños axudaron a evacuar unha muller de avanzada idade dunha das casas colindantes. Investigan unha vertedura en Cangas que obrigou a pechar un dos depósitos da traída de auga. O depósito afectado dá servizo a máis de 1000 veciños. O Concello solucionouno abastecendo os veciños dende outro tanque. Agora buscan os responsables da contaminación do manancial. Aquí arriba en Angueiro, pasou por aquí para este depósito de aquí. Este tempo 1 millón de litros e arriba tempo 10 millóns. Entón vai metendo por aquí, houve unha vertidora dos talleres que hai arriba, verteron aceite, marche gasoil, entonces pues encheu todo de agua. Entón agora cerraron aquí hasta que poñan todo ben. Ben, pois de seguida comezamos con toda a información sobre o temporal, pero antes imos contarlle esa última hora, un incendio que se declaraba a primeira hora da mañá nunha vivenda do concello ourensán de Ríos que deixaba unha parella sen casa e ameazaba un dos veciños, Cristiña.
Foi ao redor das 8 da mañá cando un veciño avisaba a dona da vivenda de que saía fume polas ventás, pero cando chegaron os bombeiros xa non puideron facer nada para salvar a edificación. Afortunadamente, os inquilinos que a teñen alugada non se atopaban aquí nese momento, pero perderon todo o que tiñan dentro neste incendio. Trataron tamén os bombeiros de evitar que as lapas chegasen ás vivendas dos arredores. Nunha delas vive unha muller de 100 anos que afortunadamente saiu ilesa. Así sufriu leves danos, un corte, un mozo que intentou rachar a ventá para acceder ao interior. Eu curteime na hora do armado porque ao entrar aí por a porta quedaron os cristales e corteime algo, pero nada, o fundamental é que non lle posou nada a ela e iso é o ben. Xa nos chamaronos ás 8, que foi cando xa estaba toda encendida, ás 8 da mañá, pero xa estaba todo en llamas. O fin de semana estivemos aquí, normal e corriente todo, marchamos, deixamos todo desenchufado como sempre. Chamaronos esta mañá que había pasado isto. Toda a costa galega afronta unha nova xornada de temporal costeiro. Continúa o aviso laranxa e ademais a frota está amarrada a Relles. Sí, continúa o aviso laranxa en todo o litoral galego por mar de fondo con ondas de 5 a 7 metros de altura. A media mañá, por exemplo, na estaca de Bares, a media das ondas máis elevadas superaba xa os 7 metros de altura. Unha situación moi complicada no mar que mantén unha xornada máis a frota amarrada e que se vai prolongar polo menos ata a medianoite do sábado, hoxe con especial incidencia. Con esta bravura batía esta mañá o mar en Malpica. Mas aquí dá baja de mar e dá moito. Salta o espigón e salta, hai que ter cuidado de non ir polo muelle, porque salta a mar para arriba. Aquí está sempre así, cando hai así moita baja de mar. Segue activado o aviso laranxa en toda a costa galega, porén a envergadura da onda é maior que onte. O mar hoxe está peor que onte, eu vexo que anda máis mar de fondo. Onte era un poquinho mellor, pero dis que ven aí vento, non sei, dis que ven para mañán bastante bravo. A concatenación das borrascas Josefe Cristín fai que se agrave a situación. Axuda o vento do sur fundamentado con ondas que arrastra o mar de fondo, deixando un día máis os barcos amarrados. Xa levamos bastante tempo sin ir ao mar, no temporal sí, temporal tamén, é moi difícil salir a faenar nestas condicións. Hai que tirar de risas para as choras e cando hai bons momentos hai que aproveitar e guardar no peto para cando veñen días destes. É así cousa de dos invernos de todos os anos, pero este ano é duro, Este ano é bastante duro, xa hai uns aniños que non tiñamos tan duro. Con todo, sempre hai algún ousado. O meu fillo foi ao mar, sí, anda ao cerco, foi de noite, foi o único que foi, Iba aquí cerca, a unha hora de camiño, sí. Pero, bueno, hai pouca pesca, collese pouco. Colle xurelo, boja, así, mesclado. Entro cada un, máis depende dos barcos, non? Un barco é máis grande, se arriesga menos que un barco pequeno. Pero, bueno, hai que ter en conta as alertas e iso é mellor prevenir. E non queda outra que traballar en terra. Con mal tempo, os barcos non van ao mar e aproveitan para repasar as redes. Están armando unha rede, non é nosa, é duns que teñen un barco tamén, sí, me parece que queren empezar para a semana. Para a semana van a empezar xa algunha flota. O aviso laranxa por temporal costeiro está activado ata medianoite do sábado, que é ata onde chegan as axencias. Haberá que agardar ata mañá para saber se se estende tamén o domingo. Na Costa da Morte é habitual, non é tanto nas Rías Baixas. De feito, os efectos deste último temporal deixáronse sentir tamén en Sanxenxo. Ali foi preciso pechar un tramo do paseo de Silgar polo perigo de desprendementos. Por seguridade, valouse a zona e habilitouse un carril provisional para peóns. Tamén o cuartel da Garda Civil sufriu as consecuencias desta borrasca, xa que unha parte do tellado resultou danada. A borrasca Josep azoutou con forza esta semana e o seu paso deixouse sentir ben en Sanxenxo, onde un tramo do paseo de Silgar permanece pechado desde este luns tras sufrir desprendementos na zona final. Sí, antes de onte pola tarde empezamos a apreciar que se está producindo que empezaba a repisar o chan, que se notaba nas baldosas e onte foi a máis, entón xa estivo o arquitecto municipal e se decidiu adoptar medidas de precaución por si se producir algún desprendimento.
así que houbo que valar parte deste paseo de Silgar e habilitouse un paso para peóns. Limitouse o acceso pola rúa, a zona de estacionamento habilitouse como ver a rúa cos valados para que a xente poida transitar con seguridade e ninguén se poida chegar ao borde da balaustre. Os técnicos municipais xa están traballando para avaliar os danos e proceder ao arranxo da zona, un tramo cunha altura considerable que valoran amañar o antes posible, así que, mentres tanto, os peóns deben utilizar o carril habilitado neste punto. Sí, a ver, eso ahora teñen que arreglar todo, a ver, porque leva chovendo todo o día e a ver en que queda a cousa. Pois fundiuse a carretera do Chisme, espero que o arreglen rápido, que senón a ver que fan. Aparatosa foi tamén outra incidencia rexistrada neste caso no cuartel da Garda Civil. Ali desprendeuse unha parte do tellado cuxa reparación se vai a cometer de inmediato. O agro galego xa nota os efectos da borrasca Joseph que pasou con forza por Galicia. Hai terreos anegados e iso repercute en cultivos como o do grelo. Os produtores temen que lles afecte a esta campaña cando estamos ás portas do entruído. Vémolo en nada aquí no Galicia Noticias. Con todo, as peores horas do temporal Joseph quedaron atrás. Imos ir en directo ata un dos puntos en que a situación de emerxencia foi máis crítica polas chuvias e máis o desbordamento do río. Falamos de Gondomar. Andrea, cal é a situación? Contanos. Pois aquí en Gondomar a situación semella estar moito máis tranquila despois de días complicados polo desbordamento do río Miñor, que agora vai moi cheo e con moita forza, pero como dicimos, situación moito máis tranquila. Os veciños comentan-nos que levan anos agardando unha solución porque estes desbordamentos son algo frecuente e desta volta tiveron mesmo que estar en garda pola noite para evitar anegamentos en garaxes, comercios ou noutras zonas desta vila. Lembramos que a provincia de Pontevedra é unha das máis afectadas, rexistráronse preto de 600 incidencias. En canto a acumulacións de chuvia, mesmo chegaron a superar os 150 litros por metro cadrado en concellos como a Forcarei. Cuadra que la marea está arriba, entonces el agua no tiene dónde salir y se desbordó todo. Llegó el agua hasta aquí, imagínate dónde está el río, llegó hasta las escaleras. Y nada, ayer ya el agua llegaba a donde está el arbolito, ya era otra cosa, estaba precioso, igual que ahora está precioso, pero ya no es el peligro. Non xa ten habido anos, pero este último día chegoulle ben. Entón decidimos que hasta que empezara a baixar a marea non íbamos a limpiar, e no momento que empezou a baixar, limpiamos, pero foi impresionante, había auga, estuve aquí hasta as 5 da mañá limpiando. A chuvia deu problemas tamén na Terra Chá, onde a acumulación desa auga causou varias incidencias, entre as que está o asolagamento de 3 casas en Begonte. A suba do nivel do Miño, o seu paso pola capital, entrou nas instalacións do Club Fluvial de Lugo. Joseph xa marchou deixando moita auga detrás, pero xa está aquí Cristín para encher aínda máis o balde. A Terra Chá é unha das zonas da provincia de Lugo onde máis afecta o exceso de chuvia. O río Ladra en Begonte reverdou asolagando varias casas. Tamén en Bamonde non é a primeira vez. A esta veciña a auga quedoulle as portas. Tivemos boa suerte, por sorte, de alguma maneira, porque non hai desfeita, digamos. Vemos que, como 2 veces ao ano, pois estas augas suben, os cauces teñen que levar a súa cantidad de auga, e chegou ao cruce. O ano pasado 2 veces, este ano subeu un pouco máis, pero de momento perdas non podemos decir que haya. Aquí xa facía anos que non se veía tan cheo. Onte chegaba casi hasta aquí arriba e hai outra ponte un pouquiño máis adiante, estaba desbordada tamén. O desbordamento dos ríos tamén afecta a circulación. Varias estradas da extensa rede de estradas que comunica os núcleos da Terra Chá permanecen cortadas. Por exemplo, aquí para poder pasar hacia o río, hacia Bóveda, Piedrafita, toda esa zona de aí, teñen que dar unha volta bastante grande para desplazarse para traballar e demais. Entonces, bueno, é complexo, habrá que madrugar máis. O Miño vai moi crecido o seu paso por Lugo, pero sen sobrepasar o limiar vermello. Pero a proximidade á conca das instalacións do Clube Fluvial orixinou asolagamentos inundándose a piscina exterior e as pistas de tenis. Estamos un pouco acostumbrados xa a este tema. O problema virá dado si siguen as borrascas, porque xa están agotando nombres, están agotando o abecedario, agora creo que van con Cristín, pero xa están anunciando outra máis. Entonces sí que choverá sobre mollado e poderemos ter un problema. Mentres o famoso anticiclón das Azores non consiga desviar esta sucesión de entrada de borrascas para outro lado do Atlántico, haberá que armarse de paciencia.
Estamos en Galicia, sabemos o que hai. Os anegamentos son tremendos. Con todo, unha das imaxes da xornada é a neve que está traendo a borrasca Christine e que volveu complicar a circulación esta mañá na provincia de Ourense. Bea. Sí, tanto o sur como a zona de montaña de Ourense amenceu hoxe en aviso amarelo por nevaradas. A primeira hora da mañá as folerpas coallaban por riba dos 800 metros, complicando a circulación tanto na A52 dende Verín ata o límite con Zamora, tamén nesta Nacional 525 e especialmente na rede viaria secundaria. Concellos como este da Mezquita no que nos atopamos decidiron suspender o transporte escolar debido a estas complicacións ao longo da xornada. A cota de neve irá en ascenso. Con esta intensa nevarada espertaba esta mañá a zona da Mezquita. Pola tarde nevou un pouquiño, pero bueno, desapareceu rapidamente. Esta mañá polas 6:30 empezou a nevar. Parou e despois empezou a nevar ahora máis fuerte e polas 8:30 de novo outra vez. Que o de onte quedou xeada pola noite. Pero bueno, con cuidado, hai que andar con cuidado, saber o que se leva e saber como está a cousa. E se non fai falta, pois non moverse. Sí, vamos, yo vivo aquí al lado e paso la noche aquí e ahora a las 11 tengo que arrancar. A ver lo que nos encontramos. De momento no está, el padonel e la canda no están cortados. As nevaradas obrigaron a extremar a precaución hora de circular pola autovía de Rías Baixas en varios treitos, dende a zona de Monterrey ata o límite con Zamora. Os vehículos pesados tiñan prohibido adiantar, pero as maiores complicacións estiveron na rede secundaria. Estas imaxes corresponden ao rescate por parte da Garda Civil de Tráfico de varios vehículos que quedaron atrapados na estrada que une Vilar de Bosco a fronteira portuguesa, entre eles un microbús que ia sen pasaxeiros. Co alud do día, acceder a varias aldeas na zona de montaña complicábase. Limpamos os camiños dentro de 2 ou 3 aldeas. Agora mesmo unha das cuchillas está levando a médico e enfermeiro a un paciente a Santigoso e seguimos nesta labor limpando para que non unha aldea quede incomunicada. Aquí suspendeuse o transporte escolar. Suspendeuse onte a mañá, xa chamaron que había que ir a buscalos a hora de comer, que comían e viñan, por lo menos nesta zona da Mezquita, porque en Viana había colegio e non suspenderon porque ali non había neve. E a hoxe xa avisaron pola mañá que non había transporte escolar. Sí, intentei a salir co coche porque anduveron quitando neve aquí o meu pai co tractor, o coche meu é baixiño, non é un todoterreno, entón iba a intentar salir, pero nada. Nós temos que acceder por pistas a determinados sitios e, de feito, nosa semana pasada xa tuvemos que cancelar os traballos porque non se podía chegar. Tin que hai tempo que non vivían tantas nevaradas seguidas. Xa non me acordaba de ver tanta neve tan seguido. De neviscar un poquinho, sí, pero tanta como este ano, non. É que sí. Este ano está nos sorprendendo un pouco. Volvemos aos tempos antes, casi. Nevaradas que volverán ás zonas de montaña o vindeiro venres. Con este tempo o agro sofre, a chuvia e o vento estragaron invernadoiros e anegaron campos de cultivo. É o caso da plantación de grelos que quedaron afogados en plena temporada de cocidos. O temporal colleu as vides en parada vexetativa e pouca actividade nos invernadoiros, pero afectou de cheo as plantacións de grelos, afeitas ás inclemencias do inverno, pero non a tanta auga xunta. O grelo en sí o que agradece moito é este frío, pero con días despois de sol, non? Que non sea pois por días de choiva e sobre todo choiva que non pare. O peor non é tanto o grelo que xa está para coller, como o que tiñan previsto apañar nas datas fortes do entroido. Agora mesmo os que serían de cara a mediados de febreiro ou finais, cando coincide un pouco a época forte de consumo, pois estes son os que realmente se están vendo afectados, porque a planta está se deteriorando por abaixo con tanta humidade e isto pois fai imposible que crezcan e que crezcan sans. A borrasca caeu literal e simbólicamente como un xerro de auga fría sobre os produtores, que ata o momento levaban unha campaña moi boa. Xerminara ben, despois viñeronlle épocas de frío, con xeadas que lle sentan xenial, e despois, bueno, a planta estaba bonita. Agora o problema é o que falamos, que tantos días de choiva, o único que fai é amarelealo. Aínda cedo para calcular perdas, sobre todo porque quedan aínda moitos días de chuvia por diante. O que si sospeitan é que haberá que buscar alternativa aos grelos para os cocidos no entroido. Pero será difícil, á vista destes repolos, afogados tamén por tanta auga.
E outro dos ríos en que se registraron desbordamentos significativos foi o Umia. O paso do temporal polos concellos da súa contorna deixou dúcias de propiedades asulagadas e causou o corte de múltiples estradas, especialmente no concello de Ribadumia. Auga prácticamente ata onde alcanza a vista. Así se atopan varios puntos do concello de Ribadumia tras o paso da borrasca Joseph. As fortes choivas acabaron en importantes desbordamentos no río Umia, que anegaron dúcias de leiras e outras propiedades e deixaron múltiples incidencias. Anos atrás inundábase aquí, ao mellor chovendo unha semana ou 2 semanas seguidas, pero agora en un par de días isto está como vedes. Cortar o tráfico nas pistas municipales, despois árboles caídos, bastantes. A pesar de que as precipitacións diminuíron e a auga acumulada foi baixando durante as últimas horas, algúns dos inmobles situados á beira do río continúan rodeados. Entre eles este restaurante, onde a auga superaba onte os 90 centímetros de altura. É o caso tamén do Club Náutico da localidade, que arestora continúa cuberto polo caudal do río. Pois a auga chegaba aquí onde está a alcantarilla, onde está este coche gris, hasta a altura de aquí. Debía estar subindo a marea, supoño, depois hacia a mediodía empezou a baixar un pouco, pero pouco, non... Pero metía respeto, O nivel da pancarta esa da Diputación, aquí no Club do Miño, cuestión de 80 centímetros máis do nivel que está ahora mesmo. Se ven nos servizos de emerxencias estiman que os peores momentos do temporal xa pasaron, a preamar provocará que o nivel da auga suba de novo, polo que as estradas cortadas permanecerán inhabilitadas durante as próximas horas. Ademais, a previsión indica que en Ribadumia continuará chovendo durante os próximos días, polo que as consecuencias dos desbordamentos en determinadas propiedades poderían tardar semanas en desaparecer. Cristín, aínda que non o pareza, vai nos dar un respiro pola tarde con chuvias que irán a menos, pero vai vir outra borrasca. Ten máis datos Diego Viaño. Chega unha nova borrasca, xa van moitas seguidas, que vai traer de novo chuvia contundente nas últimas horas deste mércores e tamén na próxima madrugada. Chuve que virá acompañada con fortes refachos de vento. A noticia é que durante a madrugada toda Galicia vai estar en avisos a que os refachos de compoñente sur poderían superar os 80 km por hora. Baixa un pouco a intensidade do vento durante a mañá do xoves, pero volve a repuntar pola tarde, de novo con boa parte da comunidade en aviso de risco amarelo. Vamos desde o xoves xa sin telefonía e con problemas de televisión. Realmente o rural isto é unha cousa que lle afecta moito, porque aquí moita xente teletraballa, os rapaces teñen que facer os deberes por internet, é un problema grave. 20 anos de internamento nun psiquiátrico penitenciario é o que pide a Fiscalía pro acusado polo coñecido como crime de lavadores. Os feitos tiveron lugar en abril de 2024 cando o home acudiu a visitar a súa irmá de 71 anos á casa en que vivía nese barrio vigués. A Fiscalía considera que no momento do crime o presunto agresor sufría unha alteración psíquica que o levou a matar a súa propia irmá. Pola contra, a acusación particular exercida pola familia da vítima defende que ambos discutiron por un asunto económico. Alega que a alteración cognitiva do home puido ser despois do asasinato. Piden para el 25 anos de prisión ou o seu internamento psiquiátrico durante eses anos. O proceso celebrarase con xurado popular. E quedou desmantelada unha organización criminal dedicada ao tráfico de cocaína que conectaba a comarca do Salnés coa área metropolitana da Coruña. A rede empregaba unha tenda deportiva de alta gama do centro da cidade como punto de venda e distribución de droga. Das 8 persoas detidas, 7 xa ingresaron en prisión. O operativo conxunto da Garda Civil, Policía Nacional e Vixilancia Aduaneira saldouse con 12 rexistros en inmobles da Coruña, Arteixo, Ferrol e Pontevedra. Un deles foi neste local, situado no centro da Coruña, que ata hai tan só unhas semanas albergaba unha tenda de zapatillas e roupa deportiva de alta gama, así como un estudo de tatuaxes no soto. Segundo os investigadores, os responsables do negocio empregaban o local como unha tapadeira para a venda directa e distribución de droga. Recibíana a través dunha persoa que residía en Pontevedra que xa estaba a ser investigada pola Audico de Vigo, a de Pontevedra e Vixilancia Aduaneira, quen, á súa vez, colaboraba con outras persoas da zona de Lourizán. Os axentes lograron detectar varios envíos de cocaína en coche e pola autoestrada P9 cara a Coruña, así como o modus operandi da organización criminal que agochaba droga nun alboio nas inmediacións de Pontevedra. Na operación foron comisados 5,5 kg de cocaína, 40.000 euros en efectivo e varios vehículos de alta gama.
O xulgado de instrucción número 3 da Coruña decretou o ingreso en prisión de 7 das 8 persoas detidas inicialmente polos presuntos delitos de pertenza á organización criminal e tráfico de drogas. En Carballo, a Garda Civil detivo un picarrodas que tiña moi preocupados os condutores da zona. É o sospeitoso de estragar os neumáticos de polo menos 14 coches. Trátase dun mozo veciño de Zas que tamén está investigado por romper unha orde de afastamento por violencia de xénero. Tras pasar a disposición xudicial, quedou en liberdade. Iso sí, non poderá vivir nin ir de visita a Carballo. E na Coruña, os veciños de Novo Mesoiro decidiron organizar quendas nocturnas para vixiar os garaxes despois de varias noites sufrindo roubos nos coches. Curiosamente, non buscan cousas de valor. Os amigos do alleo van polas balizas, moitas, obviamente, do paquete. E a imaxe repetida coa que están amencendo no Novo Mesoiro, un barrio da Coruña xeralmente tranquilo. Llevan varias noches entrando en el parking y, bueno, de hecho han roto la puerta del parking. Están entrando a roubar nos coches, rompen os cristales. O modus operandi repítese e o que lles interesa casualmente tamén. Roban prácticamente as balizas. No meu caso, tiño unha caixa de ferramenta e non a levaron. Solo levaron a baliza. E non é o problema da baliza, que son 30 euros, o problema é que rompen o cristal, e quero seguro, facer a denuncia. Y yo bajo todos los días a mirar porque tengo una furgoneta de empresa con herramientas y demás, pero bueno, he tenido la suerte de que no han roto la luna ni nada. Dicen que están robando las balizas. Supongo, no sé si por un tema de datos o porque las revenden. Supónse que para revender, porque de feito estánse dando furtos similares noutras zonas da cidade. Non é algo específico do noso barrio, é algo específico da Coruña. Tamén entran nunha calle que eu sepa pola zona dos Mallos, que nunha noite non sei se entraron en 6 coches, pero elevan a baliza. Unha zona tan tranquila que aburre, pero no, de vez en cando suceden estas tonterías. Tonterías sí, pero non é un caso, nin dous nin tres. Van a Ito, na rúa Illas Cíes, entraron en varios portais seguidos un detrás do outro. Mesmo hai vítimas reincidentes. Penso que a primeira vez que entraron, pois, igual roubaron, bueno, saíulles ben a faena, volveron a repetir nunha semana 4 veces no mismo coche. Ao final se che planteas, pode deixar o coche aberto, bueno, deixar vacío, e que entren e que fagan o que queiran. Fartos da situación e para compensar a escasa presenza policial, os veciños tomaron cartas no asunto. Están realizando guardias entre los vecinos, están haciendo por turnos, creo que están participando hasta 15 vecinos, creo, ponen de acuerdo para hacer guardias, para mirar y vigilar que no entren, porque llevan varias noches, o sea, están siendo, yo creo que llevan largo una semana. De algo debeu valer, porque a lo menos esta noite non houbo sustos, polo menos que se soubera. Presten atención a esta historia. Un garda civil fora de servizo salvoulle a vida a un home que se atrogou mentres comía nun restaurante en Nigrán. A súa rápida e eficaz intervención foi decisiva ata a chegada dos servizos sanitarios. O home atragoado e os propietarios do local non poden estar máis agradecidos con esta garda civil co que hoxe falamos no Galicia Noticias. Sucedeu neste restaurante de Nigrán. Aquí viviron momentos de moita tensión cando un octosenario, cliente habitual do local, se atragoou mentres comía. Na mesa do lado vin que se levantaba un chaval, vin algo de alboroto, acercouse o señor que estaba atragantándose, eu tamén me acerquei, e xa vimos que non reaccionaba. Intentamos darlle golpes nas costas e demais e non reaccionaba. A rápida actuación deste garda civil que estaba fora de servizo e comía no local coa familia foi determinante para salvarlle a vida. Bebeu un trago de líquido, xa expulsou directamente por a nariz e xa vin que non respiraba. Entón empecé a facerlle a maniobra de Heinrich, con sorte que saiu ben e nada, expulsou a pataca, recuperouse e todo perfecto. Hubo a suerte de ter aquí unha persona de paisano que era un sargento que sabía facerlle a maniobra. Todo saliu ben, moi ben, gracias a Dios, saliu todo moi ben. David séntese moi satisfeito de que todo rematara ben, pero resta importancia a súa actuación. Porén, os propietarios do restaurante e a vítima do atragoamento non van esquecela nunca. Estas situacións nunca se sabe cando poden pasar. Poden pasar en calquer momento, un neno, máis que nada, persoas maiores, suele pasar. Pero que haya un santo ao lado, que lle haya salvado a vida, pois é moi importante para nós e máis para ele. Axudar a todo o mundo. De feito, o chaval que se levantou primeiro tratou de axudar. A diferencia é esa, que pola profesión sabía o que había que facer, porque é o que estamos entrenados para facelo. Vin a cousa, reaccionei,
non me puxo nervioso nin demais, será pola profesión, fixen o que tiña que facer, saleu ben, todo perfecto. Eu xa digo, é un feito normal, eu vexo un feito normal. O home atragoado recuperouse sen complicacións e acudiu ao cuartel da Garda Civil para agradecer persoalmente unha actuación que lle salvou a vida. Unha vertedura obrigou a pechar un dos depósitos da traída da auga en Cangas. O Concello solucionouno abastecendo os veciños afectados dende outro tanque. Buscan os responsables da contaminación do manancial. Ata este depósito de Urelo, na parroquia canguesa de Darbo, chega auga dun manancial próximo, o de Aguieiro, onde se investiga unha vertedura de hidrocarburos. Aquí arriba en Aguieiro, pasou por aquí este depósito de aquí. Este tempo 1 millón de litros e arriba tempo 10 millóns. Entón vai metendo por aquí, pegou unha vertidora dos talleres que hai arriba, verteron aceite, marche gasoi, entonces encheu todo de agua. Entón agora pararon, cerraron aquí hasta que poñan todo ben. Un depósito que dá servizo a máis de 1000 veciños de Cangas. Este distribuye todo aquí a San Pedro, Sima de Vila e todo estas casas por aquí. Entón, ao cheirar a gasoi e máis aceite, tiveron que cerrar todo e vaciar todos para limpar e a ver como sanean ese arriba agora en Angueiro. Ese é o problema todo que temos aquí agora. Dende o Concello xa cambiaron o sistema de subministración para garantir que a auga potable chegue a todas as casas. Con todo, moitas vivendas da zona contan con traídas veciñais. E de aí, pouco consumirán agora algún veciño, pero creo que ese depósito que teñen aí, que lle dan... É como un aljibe, o sea, ven agua aí, que meten aí e depois reparten, non sei hasta onde vai. Temos as dúas, pero bueno, con tanta agua a nos sobra, a nosa que de manantial entón a de Vigo non a consumimos. Que sí que a de Cangas tiña ese problema, sei que a contaminada, me imagino como está aí cerca a gasolineira que está por a parte de arriba, que pode ser, eu desconfío deso, vamos, que tampouco sei. Ademais de investigar a orixe da vertedura, o suceso tamén obrigou a limpar en profundidade o depósito para volver a enchelo e poñelo operativo en canto sexa posible. E no Concello de Cerdedo, Cotobade, veciños e negocios de múltiples parroquias levan case unhas semanas en conexión a internet nin servizo de liña telefónica fixa. Desde o Goberno Municipal xa presentaron un escrito formal ás operadoras de telecomunicacións reclamando unha solución ao problema. Facer unha chamada ou unha busca por internet non é posible dende o pasado xoves en diversos núcleos poboacionais do Concello de Cerdedo Cotobade. Os efectos do temporal provocaron danos en puntos concretos da instalación de telecomunicacións, inhabilitando o servizo en parroquias como Quireza, Tomonde, Castro, Aguasantas e Balongo. Vamos desde os xoves xa sin telefonía e con problemas de televisión. Realmente o rural isto é unha cousa que lle afecta moito, porque aquí moita xente teletraballa, os rapaces teñen que facer os deberes por internet. É un problema grave. Estes días todos, nada, cero, non tiveron cobertura ninguna, que tiña que chamar casualmente a filla polo meu móvil, o sea que, ou senón por WhatsApp, pois que de outra maneira non había. Pero non é só aquí, abaixo en Pazos, en Borel, en Carballedo, toda esa zona. A incidencia afectou a particulares e múltiples negocios da zona, especialmente nas áreas máis integradas no rural. Nós temos un negocio, unha administración estanco, necesitamos o internet a diario que nos fai moita falta, porque senón tamén non podemos dar servicio á cidadanía. Non tes tele, a xente ven a mellor a chatear co wifi ou a facer calquer traballo co wifi, non tes wifi. Ante o amplo número de queixas recibidas, o Concello remitiu un escrito oficial aos operadores de telecomunicacións da zona reclamando que poñan unha solución á incidencia con maior celeridade posible. Con todo, dende o consistorio lembran que a responsabilidade de restablecer o servizo non é competencia súa, senón que corresponde únicamente ás compañías proveedoras. Trasladar ás empresas suministradoras da competencia titulares do servicio móvil que, por favor, teñen que repolo canto antes, porque unha caída de servicio no rural afecta moito máis. Adicionalmente, dende o Goberno Municipal reclaman aos operadores maior transparencia acerca das causas do problema. Arestora detectaron múltiples avarías na infraestrutura causadas polas condicións meteorolóxicas adversas das últimas xornadas, mas todo foi por conta propia e sen unha versión oficial dos provedores. Nos entendemos que ante un temporal no rural hai quedas de árbores, de polas, que poden suscitar problemas nos centros operativos, nas propias liñas, como pasou. Tamén temos coñecemento que unha das torres de Movistar literalmente ardeu. Ante a situación de demanda de información, polo menos é que nos transmitan a situación en tempo real. É por iso que o Concello solicita tamén a adopción de medidas preventivas para evitar incidencias semellantes no futuro.
Pois ata aquí o Galicia Noticias. Non marchen porque a información continúa xa mesmo con Marta de Arriba e o Telexornal. Nos volvemos vernos mañá. Que pasen boa tarde.